Unha noite, dous rapaces chamados Pedro e María decidiron colarse no Museo de Pontevedra. A lúa estaba chea e o ceo estrelado. Cando chegaron á porta, María tiña medo, pero non quería dicir nada, xa que pensaba que Pedro ia se rir dela. Xusto antes de entrar pola porta, atopáronse un cartel que poñía «Prohibido paso por fenómenos extraños». María, a que non atreveste a entrar? Claro que sí, a ti te atreves. Claro que non me atrevo. Eu non teño medo como a ti. A nena, enoxada, entrou sen pensalo e o neno foi detrás dela. Os rapaces recorreron os corredores do museo e viron diferentes salas de diferentes autores e autoras, Maruxa Maio, Novoas, Castelao, pero decidiron entrar na sala onde estaba as obras de Castelao. Nada máis entrar na sala, escoitan BUM! E do susto, María cae ao chan. Estás ben? Si, sí, estou ben, Pedro, moitas grazas. María, que estás dicindo? Se eu te dixera algo, vale, pero non te dixen nada. Entón, decátanse de que no cadro, antes o cego estaba mirando cara ao paisaxe e agora estaba mirando cara aos rapaces. Sei que tedes medo, pero son inofensivo, non vos vou facer dano. Xa, pero un cadro non pode falar. Como queres que non nos asustemos? Despois dun bo rato falando, o cego contoulles, entre outras cosas, da desigualdade que había entre os ricos e os pobres, do papel que tiña os guías para os cegos. En este caso, o importante que era Antón para él, xa que axudáballe a poder manter unha vida normal dentro do que cabe. Intento facerlle a vida máis cómoda, axuda a facer as cousas o día a día, a cambio, él me dá de comer. Os dous saímos ben parados. Como xa colleran confianza, o cego e Roberto saíron do cadro e invitaron a María e a Pedro que foran con eles adentro do cadro, para que descubriran a realidade a través dos seus ollos. Eles decidiron ir, pois xa eran amigos. Dentro do cadro, descubriron que a vida dos cegos e os pobres non eran como eles pensaban, xa que naquel mundo todo era diferente. A xente rica ríase dos pobres, para eles iso era diversión. Despois dun bo rato, cando Pedro e María concienciáronse de como se debían comportar, saíron desa realidade. Ao día seguinte, os nenos, en vez de rir cando algo malo lle pasaba a alguén, corrían a axudar. E esta é a historia dos nenos que cambiaron o mundo, sendo a voz dos ollos que non podían ver, foron a voz dos seus ollos.